Boas, estamos aquí con Víctor Fernández, director da banda de música, unha das figuras encargadas de unir a música, emoción e tamén escena neste proxecto tan especial como foi a obra do Meco. Imos a facerlle algunhas preguntas para ver un pouco a súa opinión sobre todo o acontecido nas actuacións. Que representou para ti traballar na obra do Meco? Moita responsabilidade. Para min, traballar na obra do Meco pois foi unha responsabilidade grande porque ao final non é como un concerto dos que podemos levar feitos nestes casi 3 anos que levamos tocando. Evidentemente, aquí estás representando unha obra que está moi metida no pobo e que é unha responsabilidade, porque se non o faz ben, ou se non o facíamos ben, ou se non gustaba, sempre pode ser un problema para o desenvolvemento de outras actividades despois, non? Pero, aparte unha responsabilidade, tamén foi un gran orgullo poder ser unha das persoas que estuvo aí ao frente do proxecto e poder levar a cabo algo que penso que foi un éxito máis que rotundo. Como se adaptou a banda a unha obra teatral como esta? Bueno, a verdad que foi bastante fácil que se adaptara, porque ao final si é verdad que a música dentro deste espectáculo teatro musical pois non era a parte máis difícil de levar a cabo. Si ao mellor o conxunto da banda cos cantantes, pero que a música sola, o traballo noso, e encaixalo dentro da obra non foi nada, por decirlo de alguma forma, difícil. Evidentemente, levou o seu traballo, buscarlle o sitio dentro do auditorio, porque evidentemente o escenario facía falta para o teatro, pois buscar ese sitio aí debaixo, en frente ao escenario, sacando butacas, pero despois o que é encaixalo co teatro, como solo participábamos cos cantantes, non era unha complicación añadida. Vale. Tuvo algunha cousiña que nos pudo dar traballo, pero foi mínima. Non foi un problema o de encaixar a banda dentro do teatro. Que papel xoga a música dentro da historia de Quen matou o Meco? Bueno, pois o papel que xoga é o de apoiar pois aos cantantes no momento que expresan cada unha das súas temáticas, non? É un papel importante porque ao final pensade que esta obra que se representou moitísimas veces sempre foi con acompañamentos de grupos moi pequeniños e que evidentemente pois, estuveron moi ben, pero de repente decídese facer cunha obra de música e que lle dá pois outro color a esa obra de teatro e que fai que a obra de teatro colla máis forza aínda da que podía ter con outro tipo de acompañamentos, non? E neste caso pois a banda o que fai é pois apoiar ese cantante ou esa cantante nos momentos pois máis importantes dos que ten a obra de teatro con respecto á música, non? Que se sinta pois apoiada e acolchada por un grupo de 30 persoas que éramos os que estábamos nese momento e que pois relanzaba un pouco máis, si cabe, pois a voz dos cantantes. Hai moita diferencia de tocar neste formato con respecto a un concerto tradicional da banda? Sí, claro, evidentemente non era esa parte principal. Ten que estar todo moito máis escondido, por decirlo de alguna forma, porque ao final o importante é o teatro e o importante é a persona ou as persoas que están cantando en cada momento. Entón, ao final, nós somos como un pequeno colchón, un pequeno apoio ao que está sonando detrás nosa, que son pois as obras o sea, os actores e as actrices e os cantantes en cada momento. Entón, o formato é un formato posiblemente moito máis delicado que pois calquera das outras cousas que fixemos hasta agora, porque evidentemente non ten nada que ver. Tocar a banda sola, que podes tocar pois calquer tipo de obra e tocalo ao teu gusto, que acompañar unha obra de teatro que ten que estar pois todo moi medido a hora de sonar, a hora de os planos musicales, intensidades, etcétera, etcétera. A música foi creada especificamente para a obra ou é unha selección de pezas? Eu entendo que é creada especificamente para a obra. Si é verdad que polas melodías que sonan e todo eso seguramente estean moi influenciadas por outras obras que había no momento que se creou, porque hai melodías que sonan aí que son casi recoñecibles con música tradicional nosa. Pero sí creo que estas, aínda que se parezcan algunhas pezas do noso repertorio
tradicional galego, si é posible que se fixeran especificamente para a obra. E que estilo musical predomina na actuación? Non hai ningún estilo que predomine sobre os outros. Si ao mellor hai algún, o que máis son valses, porque hai un par deles ou tres, hai algún estilo de marcha, de desfile, que non acaba de ser unha marcha de desfile. O que si é música moi tradicional galega, donde pois si hai un par de marchitas e un par de valses, pero non hai ningún estilo que predomine sobre os demais. E houbo algún momento musical que destacara especialmente na obra? Momento musical que destacara, home, os ensaios. O sea, na obra en sí, evidentemente, pois a que tocamos unha vez que se acabou a obra, porque é unha das pezas representativas, a da Barrosa, ou a mellor a do Señor Feudal, si que son obras, o sea, son pezas potentes, ou a de Mari Rosa, por exemplo, pero eu quedaríame máis cos momentos nos ensaios. Os momentos moitas veces incluso simpáticos a hora de traballar a banda cos cantantes, porque hai que recordar que a maioría dos cantantes e das cantantes non é xente que se dedica a isto. De feito, hai xente que nunca cantara cunha banda de música, ni siquiera cantara en outro formato. Entonces, os ensaios posiblemente son os momentos musicales cos que nos quedamos por a simpatía, por o traballo que se fixo e, sobre todo, por ser capaces de salir do paso a pesar de ser xente que non se dedica ni siquiera de forma amateur ao tema do canto. E como foi ese traballo conxunto entre actores e músicos? Pois o traballo, si son sincero, en principio pensei que iba a ser algo complexo, non? Porque ao final eles non sei, supoño que non fixeron isto moitas veces, non sei se o fixeron algunha vez, pero supoño que moitas non, pero eu, por exemplo, personalmente falo, non? Como director, eu nunca había feito unha obra de teatro con banda, entonces pensei que os ensaios iban a ser moito máis complexos e que nos darían moito máis traballo, e a verdad que o vou facer do grupo de teatro, que evidentemente notase que levan máis de 30 anos funcionando e que teñen moitas tablas, o vou facer do grupo de teatro e o compromiso dos músicos fixo que o traballo e o ensemble fora rápido e que fora, pois, moi positivo e que non dera pois moita máis lata da que ao mellor ao principio eu personalmente pensaba que nos daría, vale? Porque evidentemente son formatos que non traballas habitualmente, eu como director nunca o fixera, ao mellor como músico sí participei en algún máis, pero a verdad que foi bastante máis rodado do que eu contaba que podría pasar. A nivel persoal, que significou para ti traballar neste proxecto? A nivel persoal, pois evidentemente o primeiro empaparme de cultura. Eu que son daqui do lado de Cambados e que escoitas falar do Meco, que matou ao Meco sempre, fomos todos, tal, pois o primeiro empaparte de cultura e conocer pois a historia como realmente ou como se sinte que é, non? Ese sería o primeiro, non? Pois eso, empaparte de cultura, que ao final é algo que vamos perdendo pouco a pouco. Non sei se é por a nivel social ou por como vivimos, si é verdad que o noso, se nos descoidamos, estáse perdendo. Entonces, eu nese aspecto sí que foi moi positivo por eso, porque ao final estás traballando unha historia moi local e que todos de por aquí da zona, non digo no Grove, sino en concellos de arredor, escoitan falar da historia do Meco, pero realmente non saben nin como é, nin o que significa, nin realmente o que pasou ou o que se supón que pasou, non? E despois, a nivel traballo, pois evidentemente sempre é positivo, fagas o que fagas, porque sempre sacas un resultado, os músicos sempre medran a nivel musical, o grupo sempre medra, porque evidentemente estás traballando cousas novas con outras agrupacións que o traballo é distinto, entonces o resultado é positivo e a nivel personal é moi satisfactorio. Que supuxo este proxecto para a banda de música? Pois o mesmo que acaba de decir, ao final é un crecemento. Calquera proxecto que poñas en funcionamento vai provocar que a banda crezca, sí? Pero neste caso eu penso que foi un plus porque é unha obra que todo o mundo sentía como propia, entonces esas ganas de querer facelo mellor que de costumbre, que xa sempre queren facelo ben, pero claro, é unha obra que é moi personal ou moi
do pobo, non? Como falábamos antes, pois ao final a xente como que se implica máis aínda si cabe en preparar as cousas, en asistir aos ensaios, porque todos temos cousas e ao final pois un día pois chego a tarde ou non podo ir, pois intentas ir máis. Entonces, ao final para a banda é positivo porque o primeiro que vas a ver é que houve un crecemento a nivel tocar, a nivel intentar facer as cousas que sempre se intenta, pero cando algo é propio, si cabe, sempre damos un pouquiño máis do que realmente podemos dar, non? Por qué? Porque é algo que notamos como, ou que sentimos como moi personal, e claro, canto máis personal sea, mellor queremos que salga, non? Entonces, nese sentido, eu penso que a banda, o primeiro o crecemento, despois, evidentemente, xa vichedes nos ensaios. O sea, a xente moi implicada, a xente moi colaborativa con todo, e ao final, pois, iso que fai tamén é que a xente, como grupo, tamén se unifique máis, non? E se sinta, pois, como máis conexión, non? Foi un reto diferente para os músicos? Sí, claro. O que levamos falando desde fai un rato. É un formato que non faz habitualmente. De feito, xa vos digo, eu levo tocando desde os 8 anos e con un grupo de teatro eu penso que me chegan os dedos das mans e me sobran para contar as veces que toquei como músico, como director, nunca fixemos algo similar, ao mellor con historias narradas e ao mellor facías algo de teatro, pero nós dentro da banda, algunha cousiña, algunha tontería, non? Pero como isto, eu participei nas Pombas de Carboeiro e un par de cousiñas máis, o sea, donde pois, un grupo de teatro pois, contaba unha historia e nos íbamos no medio pois, afianzando ou enriquecendo con música esas historias. Pero o formato evidentemente implica que non sea a mesma forma de traballar. E canto tempo levou preparar toda esta actuación? Bueno, pois a nós algo menos que o grupo de teatro. O grupo de teatro que empezou a ensayar, se non me equivoco, antes de Nadal, nós empezamos a traballar pois no mes de abril, finales de marzo, pois un par de mesiños. Un par de mesiños que tampouco foron reales, porque estuvamos compaginando con outro proxecto, entonces, pero sí, un par de mesiños. Pero evidentemente a carga de traballo era menor que a do grupo. A carga de traballo que tiña a banda era máis pequena que a do grupo, entonces ao mellor non necesitábamos tanto ensaio, e de feito non necesitamos tanto ensaio como ao mellor si necesitaban eles, porque había moitos diálogos, moitas escenas, etc. O nos era ao mellor un pouco máis relajado, por decirlo de alguma forma. Que sentes dirixindo unha actuación como esta? Bueno, pois o que falaba antes tamén, non? Ao final, o primeiro que sintes é compromiso, respeto, porque non queres que salga nada mal, pois evidentemente satisfacción, despois polo resultado que se acadou, evidentemente encher 3 funcións co cartel de non hai entradas, e se hubiéramos feito unha cuarta seguramente, se non se enchea, pois seguramente non quedaría moi lonxe, pois ao final o que sintes é que eres parte dun traballo ben feito, que eres parte de algo que foi moi importante, non? Entón, ao final, pois, como dixo eu salín daqui os 3 días co peito que non me collía pola porta, porque sí, porque ao final, cando ti preparas algo, cando ti preparas un traballo, o que queres é que salga o mellor posible, e non só que salga o mellor posible, sino que a xente que ven a velo, que o disfrute, que lle gusta, e que salgas pola porta, que entres nun sitio e che digan que viñeron ver a función o viernes, que lles gustou, que lle querían coller, como non quedaban po sábado, colleron entradas po domingo, pois mola moito, e que entres nos sitios e que todo o mundo te felicite, que todo o mundo che diga a banda sonou increíble, a historia estuvo genial, eso evidentemente, pois a quen non lle gusta, e evidentemente, pois, o que digo, para mí foi ao principio responsabilidade, despois evidentemente tamén o compromiso, pero unha satisfacción brutal de haber participado de algo que pois no pueblo foi moi ben acollido, que era ao principio era unha das dudas que tiñamos, porque como había cambios no que na obra de teatro, pois o medo é saber como era acollido polo pueblo. O pueblo, pois, bueno, sacando algunha cousiña que sempre as vai a ver, pois o pueblo colleuno ben e o pueblo gustoulle moito. Entonces, como vou a sentir? Pois a full, esperando xa o seguinte proxecto. E que che pasou pola cabeza xusto antes de comezar a actuación? Pasoume pola cabeza que me quedara o jas aberto. No, ahora en serio.
Pola cabeza, pois pasanche mil cousas, porque ao final, sobre todo o primer día, o segundo xa sabes como vai, xa, bueno, pois xa tes ese entreno do día anterior, da primeira función, pois ao final o que che pasa pola cabeza é a ver que vai a pasar, a ver se estamos todos concentrados, a ver se pois pensas en moitas cousas. Tes medo, evidentemente, a que en algún momento algún despiste pois provoque que algunha escena pois non funcione, pasanche moitas cousas pola cabeza. O sea, aínda que tes claro, que sabes como vai, que sabes onde entra todo, como facer todo e tal, pois evidentemente os nervios dese primer día, pois fai que pola cabeza che pasen moitas cousas, non malas evidentemente, senón para intentar ter un control sobre todo e o que vai a pasar e que haya pois as menos desgracias posibles, porque evidentemente todos sabemos o que pasa, non? Cando se fai un estreno, pois eses mariposillas que hai no estómago pois poden provocar que haya despistes ou que haya pois algunha cousa que evidentemente non podes controlar. Pero bueno, a verdad que foi todo bastante ben, houve cousiñas, sempre as vai haber, pero a verdad que a maioría da xente nin se enterou, sacando o pai de Lucía, que se enterou aí Duca, pero bueno, foi unha cousa que solo se enterou el, e máis eu, evidentemente. Pero ben, o sea, por moitas cousas que che pasen pola cabeza antes de empezar, de todo tipo, a verdad que estábamos todos moi tranquilos porque evidentemente sabíamos que a cousa estaba ben traballada. Pode haber cousiñas? Vainas a ver sempre. Evidentemente, como digo eu sempre, hai cousas que ao mellor non están ben traballadas e telo día de cara e salen todas, e hai cousas que están ben traballadas e non telo día e fallamos onde non fallaches en ningún ensayo. Evidentemente, pois, chegamos ás funcións con todo moi ben traballado, con todo moi ben encamiñado. Houbo cousiñas, evidentemente, supoño que polos nervios, pero foron cousas que a xente non se enterou, que pasaron moi desapercibidas. E, evidentemente, pois o resultado pois está aí. Como responden os músicos ante proxectos diferentes como este? Teño que decir que aquí estou contento porque sempre reaccionan ben, dá igual que plantees, sempre son ben acollidos. Evidentemente hai as queixas de sempre, estes papeles son moi difíciles, este non sei que, pero ao final a xente ao final sempre traballa moi ben e sempre o dá todo para sacar adiante os proxectos e evidentemente podemos decir que con pouco tempo que levamos fixemos proxectos moi variados e que a xente, pois, de momento, como digo eu, estamos tendo suerte, estamos, bueno, pois, estamos tendo a suerte de cara e están gustando. De feito, pois, encher un auditorio con 500 butacas en prácticamente todas as actuacións que facemos, cobrando entrada, como digo eu, pois, non hai moita xente que o poida decir. Da igual o formato que fixéramos hasta ahora, sempre temos moita xente. Que vayas á plaza a tocar, como fixemos o verán pasado, e que tuveramos a xente que tuvemos, que foi unha barbaridade, pois evidentemente quere decir que é porque detrás hai un traballo, detrás hai unha xente implicada e detrás hai uns músicos que intentan pois que as cousas funcionen ben. Como digo sempre, o director, o presidente dunha agrupación, por moito que queira, se os músicos non queren e non traballan, non vai a funcionar. O sea, eu podedes traer aquí ao mellor director do mundo, ao mellor músico do mundo, se o resto non queren, non vai a funcionar. E de momento, pois aquí a xente quere e a xente pois está sacando proxectos adiante moi chulos. E que mensaxe lle mandarías á banda despois destes 3 días de actuacións? Mensaxe despois destes 3 días de actuacións? Pois o mensaxe que lle mandei foi que o traballo foi fantástico e que se veu no resultado. E o mensaxe sería que hai que seguir así, que hai que seguir traballando, que hai que seguir funcionando e que, bueno, pois, se seguimos así, que seguiremos facendo proxectos que a xente lles vai a gustar. Que en algún momento habrá algún que non guste, normal, é que non podes triunfar sempre, pero se ao final os músicos poñen da súa parte, pois todo o que se vaya facendo vai a funcionar, e outra cousa é que ao público lle guste ou non, porque evidentemente aí tampouco entramos. Nos podemos facer cousas que nos gusten a nós, que pensemos que ao mellor poden ser proxectos moi interesantes e ao mellor ao público pois non lle chamará a atención. Cousa que de momento pois non está pasando, non? A xente está lle gustando todo o que estamos facendo e a mensaxe é esa, seguir traballando para seguir mantendo o nivel, porque evidentemente subilo evidentemente cos proxectos que estamos facendo como están funcionando a veces é difícil. Como digo eu, igualar o que se fai pois nos concertos de Nadal ou os que se fai nos concertos de primavera
cada vez é máis difícil, por qué? Porque evidentemente tes o listón, ou tuvemos a suerte de poñer o listón en certos sitios que mantelo e superalo é difícil. Pero se o mantemos, pois é bo, e se somos capaces de subilo un pouquiño todos os anos, pois mellor aínda. Entón, a mensaxe é seguir funcionando e seguir creendo pois no que se está facendo. Hai algún músico ou un momento que che fixera decir merece a pena todo o esforzo? Todos os músicos, ao final todos. Porque podes centralo nunha persona si queres, pero que ao final todo o mundo é importante. Todo o mundo pon o seu gran de area dunha forma ou doutra. Desde Paco, que é o máis maior e que ven con toda a ilusión do mundo, hasta Manuel, se non me equivoco, que é o máis novo, pois cos seus ensaios, pois todos e cada un que hai entre eses dous extremos de edad, todos merecen a pena, porque ao final todos tendes as vosas cousas, pois ela está ahora ca Pau, ti estás con primeiro bacharelato a full, e sin embargo o outro traballa, o outro, ao final sempre sacades tempo para vir, sempre sacades tempo para estudiar os papeles, sempre sacades tempo para levar os proxectos adiante, entonces sería un pouco egoísta centrarse nunha persona sola, porque ao final todos tendes moito mérito e todos aportades para que isto funcione. Entonces, situacións, podríamos decir moitas, poñelo nunha persona sola non me parecería ético, porque evidentemente todos tendes unha parte importante de culpa no que está pasando, de culpa boa, ademais. Bueno, pois moitas grazas por darnos o teu tempo para responder estas preguntas e tamén agradecerche todo o traballo que fas e ata aquí a entrevista. Gracias a vos e nada, a seguir dándolle cañita a full.